Bo día, casi boa tarde a todas e a todos. Bueno, é un prazer para min e máis para a Concelleira de Igualdade e Cultura do Concello de Santiago de Compostela pois pechar, despois desta última mesa redonda tan magnífica, pois esta terceira feira de emprendedoras. Doulle, sin máis dilación, a palabra a nosa concelleira, Mercedes Rosón, que voi a intervir a continuación. Bueno, unhas brevísimas palabras para agradecer e para felicitar, bueno, a todas as... Eu tiven a oportunidade, onte non foi posible, pero xe tiven a oportunidade de escoitar as dúas mesas redondas interesantísimas. Felicitar a organización, a Eva López, coordinadora desta terceira feira e responsable de Woman Emprende, e a Carmen Casado, que anda por aí, que é a responsable de promoción económica do Concello de Santiago, por propiciar espazos de encontro e de reflexión sobre o emprendemento. Estamos o ano pasado, pois, na segunda xornada, salí pois, nun momento ben comprometido, pero se fixeron igual sobre a artesanía, sobre o emprendemento a través femenino, a través da artesanía, e xa faláramos daquela de que tocaba falar do emprendemento dende o coñecemento, dende a universidade. Temos unha universidade cinco séculos centenaria, con mulleres, con moitísimas xeracións de mulleres universitarias que aportamos moitísimo de todo, non? Polo tanto, eu creo que esta liña de traballo conxunta entre as dúas administracións, entre as dúas institucións, temos moitos proxectos en común, tanto a nivel cultural como a nivel de igualdade, porque Mar e eu somos as responsables en cada administración desas áreas. Temos proxectos comuns porque partilladamente se chega moitísimo máis lonxe. As mulleres pois traballando conxuntamente a través de todas as áreas de coñecemento. Antes se falaban eso do emprendemento a través das diferentes áreas de coñecemento, non? Que é o que nos toca, non? Polo tanto, repito os meus parabéns. Seguro que o ano próximo, o ano 22, que estou completamente segura que xa será o ano da recuperación e a normalidade, pois sigamos a traballar. Temos que decidir sobre que camiño seguir, non? Pero seguro que vai a ter un gran valor como foron estas xornadas. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Bueno, primeiro agradecerlle a Mercedes que este hoxe aquí con todas nós. E, por suposto, agradecer en primer lugar a todas as asistentes e, sobre todo, tamén as emprendedoras, bueno, pois que, gracias a elas, é posible, ano tras ano, bueno, pois facer esta acción de visibilización e de reflexión sobre o que é justamente o noso traballo, o emprendemento femenino. Eu teño tamén que decir, igual que decía Mercedes, que isto é posible gracias a dúas mulleres emprendedoras, non? Que se unen xustamente para tirar na medida das súas posibilidades do carro e que nos unen en ese tránsito, bueno, pois en este caso as institucións. Falo evidentemente de Eva López e de Carmen Casado, non? Elas, con todo entusiasmo, xa están pensando na cuarta feira, xa están pensando cal vai a ser o motivo da cuarta feira, onde vamos a celebrar a cuarta feira, e mentre se desenvolvía esta última mesa redonda, pois teño non sei cantos whatsapps de Eva López dándome novas ideas, novas iniciativas para que non teña descanso, non? Entón, bueno, pois, ese é justamente para min o emprendemento. O emprendemento é unha actitude ante a vida, non? Eu decía outro día na presentación, justamente que antes comentaba a profesora Loreto, non? Do laboratorio, que as ideas son realmente plans de acción, non? Como decía John Dewey. Polo tanto, eu admiro aquelas persoas que, a estas mulleres, que a pesar de todos os condicionantes en contra e con
unha capacidade de resiliencia infinita, pois son capaces de justamente, bueno, pois convertir esa idea en un plan de acción, ¿no? E en ese desenvolver ese plan de acción, obviamente teñen que estar as administracións, ¿no? A universidade, pois, poñendo a disposición o que é o seu valor, ¿no? É dicir, o seu coñecemento, pero tamén os seus espazos. Cando Eva e Carmen comentaron, ¿no?, de esta terceira feira xa centrada no emprendemento das universitarias, pois decidimos que un dos espacios idóneos tiña que ser o espacio nobre de Fonseca, donde solamente se celebran grandes eventos, ¿no? Pero hasta tivemos mala sorte, porque resulta que tiñamos toda unha serie de andamios, de andamiaxe, e non se nos permitía facela aquí, ¿no? Afortunadamente, non sei se fixeron algo tamén elas as dúas, pero retiráronse finalmente os andamios, non? E este é o primeiro acto que xa con todo este claustro, con este edificio de Fonseca limpo, renovado e aberto a toda a cidadanía, pois quixemos tamén de forma simbólica que ese primeiro acto fora xustamente esta terceira feira de emprendedoras. A verdade é que, bueno, tamén teño que decir que o ano pasado nos acompañou un mal tempo horroroso. Temos esta feira de outono e o que ten, e no día de onte tamén foi un día moi desapacible, non? Pero hoxe, a verdade é que eu cando cheguei aquí, cas compañeiras, ademais da tenda oficial da universidade, e vin todo o bullicio de persoas que entraban, que saían, que se desplazaban para ver os distintos stands. Bueno, pois iso para min é realmente a universidade. A universidade tense que abrir á sociedade e ten que abrir as súas fiestras para que entre a sociedade e que entre os problemas que ten a sociedade. Polo tanto, eu creo que non hai lugar máis acaído que este lugar que nos acolle hoxe, o Pazo de Fonseca, para que as emprendedoras, en este caso as emprendedoras universitarias, pois fagan, bueno, pois o que tamén saben facer, que é demostrar a súa valía e a súa impronta social. Moitísimas grazas a todas e a todas por acompañarnos e, bueno, pois emplazamos a Carmen e a Eva para que xa anuncie a cuarta feira de emprendedoras. Moitísimas grazas.